Bo día, son Juan Blanco, alcalde de Mazaricos. Estamos este ano en Fitur acompañando a Asociación de Concellos do Camiño de Santiago Fisterra Muxía. Estamos facendo promoción dese noso fermoso camiño, que no noso caso é a nosa columna vertebral, o que se refire ao turismo, e é máis que importante esta unión de concellos para facer a coñecer as nosas potencialidades e facer que crezca cada día máis o camiño en conxunto, traballando todos ao mesmo son. Entón, a día de hoxe, pois, seguimos traballando con as turoperadoras, que as outras administracións, para facerlos visibles e poder así promocionarnos de maneira que sexa contundente esa promoción. Creo que temos que seguir nesta liña, seguir traballando en conxunto todos os concellos e facendo a promoción deste noso camiño.